A partir de mañá poderánse solicitar os permisos para realizar queimas de restos agrícolas e forestais amoreados. A realización destas tarefas permanecía suspendida a toda agora debido ás condicións meteorolóxicas adversas. A Consellería do Medio Rural permitirá de novo dende mañá martes día 9 tramitar permisos para facer queimas de acordo coa normativa de aplicación debido á diminución do risco de incendios forestais por condicións meteorolóxicas. A prohibición de queimas de restos agrícolas e forestais prolongouse ata o da agora debido á climatoloxía adversa. Así pois, o sobes día 11 será o primeiro día para realizar queimas previamente comunicadas. A partir de mañá poderase realizar as comunicacións e solicitudes de autorización de queimas a través do teléfono 012. Polo tanto, a partir de mañá poderánse realizar as comunicacións e solicitudes de autorización de queimas a través do teléfono 012 do Centro de Atención aos Cidadáns da Xunta de Galicia. Deste xeito, os cidadáns que desesen queimar restos agrícolas amoreados nas zonas que determina a de bandita lei nos períodos habilitados deberán comunicálo dous días antes. No caso de queimas de restos forestais amoreados, deberase solicitar unha autorización debido ao risco de actuación, sendo maior o proceso de tramitación. En todo caso, lembrase que as autorizacións e a comunicacións deixan de ter validez nos días que hai vento e altas temperaturas.